Ola, son Manuela Ures, profesora do IES Eduardo Pondal de Ponteceso, profesora de Matemáticas, e hoxe vamos a facer o exercicio de Matemáticas aplicadas da opción de álgebra. É unha pregunta obrigatoria, o exercicio 2, e entonces este ano ponnos un problema de programación lineal, aínda que nas bases que nos dan, dignos que pode ser calquer problema de álgebra. Eu penso que si vai ser un problema de programación lineal. O problema que nos dan de programación lineal ven dado por unhas inecuacións e pídennos no apartado 1 que representemos a región e que, ademais de representar a región, calculemos tamén os puntos de corte das retas. O primeiro que temos que facer é mirar as inecuacións que nos están dando. Teño 4 inecuacións, teño 4 retas que representar. Vamos a dibuixar os eixes coordenados, x e y. Entón, temos unha reta que é x igual a 2. Dibuixámola, sabemos que é unha reta vertical. Miramos para que lado, se para a esquerda ou para a dereita está a desigualdade que nos piden, dinos x maior ou igual que 2, co cal temos moi claro que ten que ir hacia a dereita, a rexión. Despois danos a reta y igual a 4, que é unha reta horizontal, representámola, e dinos que ten que ser menor ou igual que 4, entonces hacia arriba ou hacia baixo. Os menores que 4 temos moi claros que van hacia baixo, señalámolos nos nosos eixes, e agora temos que representar a reta, as outras dúas retas, que é x máis y igual a 8, é dicir, y igual a 8 menos x, sempre despejamos aí, e damos valores a x, e entón, facemos unha táboa de valores, chegan nos 3, se vale 0 vale 8, no 8 vale 0, no 4 vale 4, e representamos a reta. Pois 0 de x, 8 de y, 4, 5, 6, 7, 8, pasará por aquí, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pasará por aquí, vamos, representamos a reta, unha regla, pero bueno, vamos a facer así a mano alzada, e miramos para onde nos vai a región, dinos que x máis y é menor ou igual que 8, eu sempre teño costumbre de mirar se o 0, 0 pertenece á región, ou unha región ou outra, salvo que a reta pase polo 0, 0, vai estar nun lado ou noutra región. Entón, 0, 0 é menor que 8? Sí, por abaixo da reta. Xa era o que nos parecía. E agora representamos a outra reta, vamos darlle a volta ao folio, representamos a reta y igual a x menos 2 entre 2, tamén táboa de valores, 2, 0, 4, no 4 vale 1, no 6 vale 2, e representamos a reta que pasa polo 2, 0, polo 4, 1, e polo 6, 2. 2, 3, 4, 5, 6, 2. É dicir que esta reta, miramos, dinos que x menos 2 é menor ou igual que 2y, co cal o 0, 0, menos 2 é menor que 0, sí. Entonces, hacia arriba. Entonces, collemos outro bolígrafo de outro color, ou remarcamos a región que nos queda, que é esta que queda máis remarcada. Esta sería a rexión que nos están pedindo no exercicio. E os extremos van a ser os puntos onde se cortan esas retas, que son estes 4 puntos, que vou darlle nombres como A, B, C e D. Esta é a reta 2, esta é a reta 1, co cal os puntos A, B, C e D treinas que calcular, que son os vértices, como a intersección desas retas. Co cal, o punto A será a intersección da reta y igual a 4 ca reta x igual a 2. Por tanto, teño o punto 2, 4. O punto B é a intersección da reta y igual a 4 ca reta y igual a 8 menos x. Co cal, terei o punto, resolvo a ecuación, e terei o punto 4, 4. O punto C é a intersección da reta x igual a 2
con I igual a x menos 2 partido por 2, con lo cual terei que o punto C é o punto 2, 0. E o punto D será o punto de intersección das outras dúas rectas. I igual a 8 menos x, con lo cual quedanos que o punto D é o punto 6, 2. Eso sería o apartado 2.1 deste exercicio, é dicir, cálculo da región e o cálculo dos vértices. O apartado 2.2 dese exercicio pídenos que, dada unha función f de xi igual a 2x menos 4i, valoremos onde están os puntos máximos e mínimos desa función. É dicir, dinos máximos e mínimos, quer dicir que non ten por que ser o máximo nin o mínimo un punto único. O primeiro que facemos é valorar os vértices que calculamos anteriormente nesa función. Entón, para o punto A, que era o punto 2, 4, sustituímos x e y por 2, 4 e danos un valor de menos 12. No punto B, no vértice B, que era o vértice 4, 4, f de 4, 4, danos un valor de menos 8. No punto C, que era o punto 2, 0, f no 2, 0, danos un valor de 4. E no punto D, que é o punto 6, 2, f de 6, 2 tamén nos dá un valor de 4. Co cal, podemos dicir que o mínimo alcánzase no vértice A, que é o 2, 4, porque toma valor mínimo a función, e en cambio, pois, poderemos dicir que o máximo temos 2, pero entón, cando coinciden dous mesmos valores para máximo ou para mínimo, temos que ir á representación que tiñanos anteriormente a mirar se eses dous puntos que nos dan o mesmo valor están nunha mesma reta. Neste caso están nunha mesma reta, con lo cal temos que decir que o máximo alcánzase en todos os puntos da reta que une C e D, é dicir, na reta I igual a x menos 2 partido por 2. E con eso estaría resolto o exercicio.